Bueno, isto no meu pueblo en Campañón, aquí nunha carretera que está tamén en mal estado, avisáronme os veciños que estaba habendo o mesmo problema, estáse levantando o asfalto tamén, e mirade para aquí. Cuidado, cos resaltos que se están fumando. Vale, pois polo noticias que tuven que hubo veciños que xa foron por varias veces o ayuntamiento, ¿no? Xa foron por varias veces o ayuntamiento a comunicar sobre este problema, pero que hasta ahora que non tuveron ninguna respuesta, que non hubo nadie que pasara por aquí a mirar estes desperfectos, ni nada, Vale, pois mirade, para que se mire mellor. O mellor igual teñen uns 30 centímetros ou así de altura, e están indo a todo ancho da calzada, Esta é unha carretera que pasa por dentro de Campañón, é a carretera que comunica os lugares de Carballiños con Piñeiro. Hai tamén un problema, porque por esta carretera pasan unhas mangueiras de agua que suministran agua a varias casas. Así que imaginadevos, si van a raíces o mellor a todo o ancho da calzada, enganchan as mangueiras, ao desastre que pode haber, as consecuencias que pode haber, etcétera, etcétera. Así que xa o ayuntamiento, a xunta, o organismo competente que teña competencia nesta carretera, si fai o favor de mandar por aquí a brigada a arreglar esta carretera, pois hai raíces ou algo, pero arreglar esta carretera. Se fan favor que manden por aquí, porque xa dixo, hubo vecinos que foron por varias veces ao ayuntamiento a informar da situación, pero que nadie les deu resposta, que por aquí non veu nadie a mirar. Incluso me informaron que hubo un coche que pasou por aquí e que tuvo problemas de... Ven aí un coche. E que tuvo problemas de mecanismo, que... Chao! Que tuvo que quedar parado e tuvo que vir á rúa a buscalo. E todo por estes resaltos. Se enganchou un non sei que, problemas de mecanismos, e que tuvo que vir á rúa. Como podedes ver, isto está nunha pendiente ascendente con cambio de rasante, como podedes ver. Pois a ver se xa o organismo que xa se fai favor de mandar por aquí a brigada a revisar estes desperfectos, porque pouco a pouco están levantando máis o asfalto, está indo ocupando pouco a pouco todo o ancho da calzada, e como dixo antes, pasan por aquí unhas mangueiras de agua que suministran agua a varias casas. A ver, se fan un favor que manden por aquí a brigada a revisar este tema, porque indo por encima, ahora estamos chegando ao verano e aumenta a circulación. E aquí está vendo serio peligro, porque por o tema de aumentación de circulación. Está entre casas, esta carretera está entre casas, Así que imaginadevos o impacto que pode haber. Outra cosa tamén, en Campañón, donde está a panadería Campañón, ali tamén se está formando un bache de grandes dimensións. Un bache que xa foi bacheado por 2 veces. Vale, pois agora está se volvendo a formar outro bache de grandes dimensións, que hai ali un cono posto
que non sei que non podía, eu non puxen, pero na panadería de Campaior tamén se está formando un bache de grandes dimensións. E a ver se ven a Brigada, a ver se o Ayuntamiento, o organismo competente, manda rapidamente aquí a Campaior a carretera que comunica os lugares de Cabañiño con Pereiro. A mirar estes 2 prefectos. Veña, moitas gracias.